Bueno, rapaces e rapazas. Eso de aí, antiguamente sabe o que era. Eso era como unha ponte así pequena, pero estes días debeu ser rompiu. Está cheo de moscas de colorines, mira do jabalí. Mira, menuda silva me acabo de clavarlo. A ver, espera. Este do jabalí. Aquí están as huellas. Moita mosca, me cago na mosca. Ai, por Dios. Está cheo, está me vindo a cara. Sí, isto é do jabalí. Aquí cun can de trailla algo saca, seguros. Algo. Non sei que acabo de escoitar. Bueno, vou ir a ensinar a ponte esta. Acabo de ver saltar algo aí a auga e non sei se era un pau que pateei ou unha rá, vale. O das moscas é de estudio. Bueno, pois isto antes estaba ben, podíase pasar por enriba, que me acordo eu. E rompeu. E isto debeu ser estes días. E hai un petrolo que ten como... Ahora o ensino. Ten como unha forma rara. Outra rana por aí. A ver, que está cheo de silva, se non levo nin polainas nin nada, non dese difícil. Mas isto notabas antes se tiña unha pedra así de lousa. Caiu todo. Hai un pozo que ahora ensino tamén. A ver se non caio. Vou mirar por se acaso ando jabalí por aquí. Non a primeira vez que me cruzo con así. Está, ten esta forma. De verdad que co das moscas é de estudio. Unha forma moi rara. Bom. E iso de salir a auga. Ou de entrar. Non sei. Por aí sigue. Estou vendo... É un plástico. Vale. Bueno, vou ir ao lavadero que hai aí. Que dixen un pozo, me parece. Pois non, é un lavadero, digo. É un lavadero. Aí está. Buah, como tapouno toda a maleza, non se nota moi ben na cámara. Este é un muro e aquí hai outro. Pero este está tapadísimo, Este antes notábase mellor. Está raro o monte, está moi silencioso. Vou salir. A ver. Estiveron cortando onte así as ervas e ahora pásase mellor que antes, mi má. Isto é unha carpintería. A nave de lá tamén é unha carpintería. E despois teño que ir por aí. As aldeas esa non que ainda vou despois. Pero esta vou non deixar para outro vídeo. Ten unha capilla aí moi fea, non ten nada que ver, pero bueno. E agora vou para lá. Non sei se se escoita na cámara. Está cheo de moscas, pero cheo. Botaron aquí surro e están todos aquí. Bueno, pois xa estamos. A aldea non a vou ver. Bueno, se vou non ver que teño que pasar por aí. Pero non hai nada que ensinar aquí. Bueno, mellor noutro vídeo vou ir aí unha nada abandonada que hai unha nave das vacas.
Por aquí cruceime un jabalí unha vez, bueno, aquí na curva. Foi este ano, xusto aquí. Metiuse para arriba o bicho e me cago como escapou. Esta é unha casa rural, creo. Zona videovigilada. Non sei se será unha casa rural desas. Non sei. Hai xente por aí adiante. Tanme perseguindo unhas señoras. Non sei se me escoita. Tanme perseguindo, me cago en... Creo que esta aldea... Me cago, vai detrás miña. Creo que esta aldea solo fun con esta vez 3 veces. Estou gravando así como se fose un couso de Instagram, porque senón non me dá xeito. Que xa saben que estou gravando e pícanse. Estou nervioso, que non sei falar. Bueno, acabo de ver alguén que coñezo que hai unha casa abandonada. E iso supoño que será da auga. Creo que é que perdín as tipas. Bueno, vou volver a gravar normal. Unha casa abandonada. Esta, un día gravo así a ver que hai por dentro. Esta sí que non entro, que me dá medo. O sea, medo non. Que pasa que esta aldea anda rodeada de xente rara. Os cabalos, está se movendo moito a cámara. Teño que comprar un couso para levar así na man. E aquí estamos na nave. Bueno, unha silva que me acabo de clavar na cintura. O millo este mide máis que eu, E aquí está a nave. Hai un cartel aí que pon prohibido o paso. Esa está desgastado, non, o seguinte. Bueno, supoño que é unha nave das vacas. A ver se nota ben na cámara. Mosca do carallo. Non se nota ben. Non se ve ben. A mellor non é das vacas. Iso parecen como comederos, pero están así arriba. Non sei. Este camiño creo que sei onde sale. Algún día métome. Algún día. Que ten... Este camiño ten unha mala espiña que nin Dios. A ver se que por aquí. A mellor non son comederos, Comederos como ven ser comederos aí arriba. A ver se ahora se enfoca mellor. Mais ou menos vese. Os comederos non son. Non sei se será un camiño. Bueno, o camiño é ir a detrás do couso este. Se ven a tipo detrás, terei que esconderme por aí, polo medio do monte. De momento non a vexo. Unha lata. Parece un río, pero non. Que aquí río non hai ningún. Hai un, pero está por alá. Isto vai detrás do couso. Dios. Vai ao maizal, supoño. Paso. Vamos volver antes de que veña
a notas esta, bueno, empezou a perseguir aí no medio da aldea, non a primeira vez que me fai, por eso, nesta aldea só fun 3 veces con esta. A primeira botaron, mira, a primeira vez botaronme igual. Parecía unha película de zombies. Empezaron a salir das casas e non paraban de sair. E só hai 3 ou 4 casas aquí. Pero empezaron a salir e non paraban, me cago en diola. A segunda, creo que foi un día, este deu ser un domingo, que fui a taberna tomar algo e pasei, tiña que pasar por aquí. Xa me meterei por aí algún día. Para atajar, por aquí fun, por eso me metí por aí, para atajar. O mellor é un couso de bisóns. Non sei, é que esta nave é moi de vaca, moi de vacas, non de bisóns. O mellor pode ser, non sei. Non sei. Aquí están os silos. Supoño que será de que foi das vacas. Hai un cantadín na escaleira. É casi imposible entrar. Bueno, estou detrás. Por motivos... amigo de Vigo. Por motivos sanitarios prohibido el paso. Bueno, mira, o cabalo anda mirando. Por motivos sanitarios. Pois a saber que foi isto, A saber que foi, a saber que pasou. Hai outra nave abandonada, están prácticamente ao lado. Probablemente vaya hoxe. O que non sei se vai ser no mesmo vídeo. Ala, vou gravar aquí os gravalos para despedir. Bueno, para despedir. Si, como última toma desta zona. A tipa non está, vale. Este sol de cerca da carretera. Mima, está cheo de moscas o cabalo, Bueno, pois nada, marcharei por aquí. Bueno, non, case mellor que por aí. A ver se ves os señores outra vez. Acabo de pasar por diante da casa da tipa. Disimulou que me saludaba. Disimulando. Estaba máis desconfiada co caracho. Non o gravei porque había ese can segume antes, deixouse tocar. Había un John Deere 3650 destes que ese trator málame moito porque tiña un Farming 19 cun mod. Ese trator, como traballou, No Farming 19 xa tiña unha explotación que nin dios. Despois pasei o 22, o 19 creo que o regalei a alguén, a verdade que non sei, creo que sí. Ou o vendín ou o regalei, nin idea. Pillei o 22 e bueno, ese complicouse un pouco, a verdade. Pero bueno, houve varias partidas que conseguín facer ingresos. O sea, o farming, para min, o que consiste é facer ingresos fijos. Non así por momentos, non. Os ingresos, vale. Os ingresos teñen que ser fijos. Eso no 19 conseguino nunha partida. Despois pasei en outro mapa que, bueno, cheguei hasta a mitad e despois foi cando comprei o 22. Xa o deixei.